Os veciños da Ponte Nova están cada vez máis preto de ver realidade a súa residencia. A Xunta de Goberno da Deputación deste venres vende a xudicar as obras do centro pontenovés por preto de 2 millóns de euros, poucos meses despois de que se presentase o proxecto na localidade mariñá. Construcións Jesús Narai será a encargada de levantar as instalacións provinciais proxectadas nunha parcela de máis de 2.000 metros cadrados na chousa de abaixo de Vilaudriz. O futuro centro de maiores Mariñá terá 30 prazas de residencia e 20 de centro de día e seguirá o mesmo modelo de atención de calidade que está a aplicar a institución provincial nos centros da súa rede de residencias. A Deputación agarda agora a concesión das autorizacións autonómicas pertinentes para comezar as obras que terán un prazo máximo de execución de 15 meses. A rede de residencias provincial ten en funcionamento a día de hoxe os centros de Trabada, Ribadeo, Pola, Fonsagrada, Castro Verde e Pedrafita do Cebreiro. E antes de acabar o ano abrirán os de Meira e Navia de Suarna.